Moi boas, xente, que tal? Como estamos? Benvidos ao programa número 23, cuarta tempada. Vamos a ver se agora funciona, porque isto non se debería contar, supoño, non? Pero estamos empezando a gravar e foise moi internet, entonces, bueno, non pasa nada. Pero o programa número 23, antes de comezar, quero dar un agradecemento moi grande a toda a xente que estades vendo o primeiro programa da tempada, bueno, do ano 2025. Cos rapaces teño aquí a camiseta na súa honra de demencia social, conversa que acaba de superar no día que estamos grabando isto as 300 visualizacións, que para moita xente pode ser unha puta mierda, pero para min é unha auténtica maravilla, porque é como se tivese 3 millóns ou 4 millóns de audiencia, ou a saber cantos miles de millóns de programas máis top e tochos do panorama. Gracias a todos, pero a cousa sigue, seguide dándolle cariños á conversa, pero hoxe, xente, neste programa número 23, temos unha conversa moi guapa cun grupo que vai a dar moito que falar neste ano 2025. Veñen dun tempiño de descanso, agora lles preguntei se foi descanso ou estiveron traballando aí na sombra, que creo que non foi un descanso como tal. Temos con nos a banda da Loba, están hoxe Andrea e Marcela na súa representación de todas elas. Que tal, como estades? Hola, ¿qué Hola, tal? moi ben, estamos moi ben e ilusionadas por empezar a destapar e desvelar todos estes segredos que tiñamos guardados este ano. Claro, porque dicía eu que vides dun descanso, vides dun pequeno parón, polo menos de cara a nós, de cara ao público, non? Pero a realidade que seguro que paradas non estivechedes máis que igual unhas semaniñas dende ese último concerto, non? Sí, de feito, despois daquel último concerto de despedida de Xabón Lagarta, eh, xa sacamos, xa fomos gravar para sacar os sinxelos que saíron a principios de ano, que eran O Pelouro que roda, Cruel Filosofía e O Mar. Despois de sacar eses sinxelos, a ver, sí que houve como unha pequena paréntese, pero xa rapidamente nos puxemos a compoñer, a arranxar todo o que vai ser o próximo disco. Entón, realmente foi un parón de estar enriba dos palcos, pero a nivel creativo non foi un parón. E de feito, é un pouco o que tiñamos en mente, ¿no? Aproveitar este ano para poder dedicarnos a compoñer sen o estrés de sempre, de estar tamén tocando, de compatibilizalo cos nosos outros traballos e todo iso. Así que diría que foi moi ben. Claro, é algo que agora nos parece raro, non? Agora parece como que cando anunciades que parades ou sedes, bueno, hai un último concerto e dentro dun tempo sacamos disco e demais, parece algo raro cando realmente debería ser o normal, non? Un pouco os ciclos da vida, non? Os ciclos da música, de sacar disco, estar un tempo rodando, e a veces tamén hai que baixar un pouco o pistón, baixar un pouco o ritmo para que se poida seguir facendo música de calidade, ou polo menos que se faga algo co que estedes contenta, non? Sí, é que realmente creo que foi tamén unha lección que fomos aprendendo todas, porque todas somos bastante hiperactivas, podes dicir, e gustanos pois estar nos escenarios, tocar, traballar, compoñer, e despois de 4 discos con ese ritmo frenético dixemos, e por que non esta vez pararnos, deixar os palcos, que aínda que os botamos moito de menos, pois a fin de contas pois conleva uns ensaios e tamén moito tempo, e centrarnos en compoñer. E creo bueno, que realmente a parada vai ter os seus froitos, pero bueno, eso teñen que dicilo os oíntes do novo traballo, porque nos estamos moi contentas e sobre todo estamos contentas de que neste ano poidemos facelo con outra calma e con outros ritmos diferentes aos que estábamos acostumadas. Claro, que esa calma tense que notar, non? Porque igual, ao principio, sobre todo, non? Dicides ahora de estar todo o tempo sacando discos, rodando, hai tamén esa ilusión, non? Esa cousa de ir sacando, ver que a cousa vai funcionando, que a xente vai gustando o que está facendo, pero claro, non é o mismo compoñer tendo que actuar todas as semanas ou pensando que está preparando o show que estades a facer, que non con esta pausa, non? Dicir, vale, pois sabemos que temos un ano, hai un calendario seguramente, tiñen xa en mente cando sacar cousas, pero sen esa cousa de pois hai que actuar, hai que estar na carretera, hai que estar movéndonos, que se ve todo de outra maneira. Sí, realmente o último concerto xa o fixemos sabendo que o 1 de febreiro de 2025 íbamos estrear o novo traballo, pero claro,
organizaste de outro xeito e aínda que eu penso que os tempos que estamos vivindo tamén son un pouco tolos nese sentido de que demanda, como sempre información, sempre música, sempre videoclip, logo reel, logo non sei canto, e é vertixinoso ás veces ver como estás nesa voráxine e moitas veces non te podes deter no que é a composición propiamente. Que horrible, non? Un pouco este momento, non, eu sempre aquí falamos moito últimamente desto, é un tema moi recurrente o feito de as redes sociales, as plataformas todas digitais que hai para comunicarse, para compartir música e demais, que son unha maravilla porque permiten chegar a moita xente, pero un pouco que dicías ti, non? Parece que hai que estar todos os días publicando cousas, publicando fotos, subindo bailes, subindo cousas, que tens que estar presentes cando realmente a comunicación en redes casi debería ser o menos importante da carreira dunha banda. Sí, é que é totalmente tiránico. E eu, ademais, podo decirlo porque admiro profundamente o traballo que fan en redes, sobre todo Xiana, Cantante e Marcela, porque as outras encargámonos de outros aspectos, pero é que se o pensas, hai un momento no que do global de todo o traballo que facemos para a banda, ao final, compoñer, ensaiar e gravar e tocar unha porcentaxe moi baixa. Entón dis, a ver, que é isto? Que é o que estamos facendo? Que non debería ser así, sabes? Porque dis, jolín, si eu estou aquí pola música, pero hai como unha plataforma toda ao redor da música que é super exigente e que tens que estar como creando contido constantemente. Entón, chega un momento que pues eso, ou tomas unha decisión, pues algo parecido a isto que fixemos, ¿no? De decir, bueno, pues veña, facemos un pequeno Kit Kat e vamos a disfrutar de facer o próximo disco. Ou senón, estás todo o tempo pum, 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 nesa partida de ping-pong, sabes? Claro, porque a mente, dicías, non, que vos tides conta, foi unha lección de que había que parar, de que había que descansar, de que había que baixar un pouco o ritmo. Imagino que as vosas mentes por momentos tiveron que, non sei ata que punto, non, pero agobiarse, non, de dicir, joder, que isto está sendo moi bonito, pero ao mesmo tempo queremos isto realmente. Vos pasou igual, non sei se até ese punto de sufrir, pero sí de estar agobiadas por ese ritmo tan frenético. Eu creo que me foi máis ben como un punto no que todas dixemos vamos a intentar volver a equilibrar esta balanza. Porque, bueno, houbo tamén moitas casuísticas, digamos, de cada un a nivel individual, que eso tamén fixeron dicir, bueno, pois vamos a pensar como todas, en equipo, podemos lograr o mellor para a banda. E bueno, e a decisión foi esa, que aínda que eso xa dixen que botamos de menos tocar, digamos, con público, pero eu creo que tamén foi moi satisfactoria porque, bueno, saliron outras cousas, agora tamén temos unha nova integrante na banda da Loba, e bueno, que eu creo que a banda da Loba vai vir versión 2.0, que eso, creas que non, pois tamén é o que demandan as redes e o que demanda este mundo, seguir evolucionando, pero ás veces vale a pena pararse para ver que camiño queres coller. E esa hora nova integrante comeza con vos Iria de Cao, que bueno, sustituye a Inés Miras, a quen aproveito tamén para mandarlle un saúdo, porque bueno, foi un pouco unha baixa un pouco forzosa, non? Por o que comentaxe no seu momento en redes, pero que vos aporta Iria? Claro, porque que supuxo para vos a entrada de Iria? Pois a ver, eu creo que un pouco tamén por todo o que estábamos falando, que haxe alguén novo dentro da banda está sendo un soplo de aire fresco, porque, claro, a nivel persoal xa como que se renova todo, pero que ademais iría a nivel creativo e musical espectacular. Eu teño moitísimas ganas de que a xente veña tocar. Que xa hai moita xente que había tocar previamente, no? Pero eu teño ganas de que a vexan tocar con nós, porque nos beneficiamos. É unha persoa super, super, super cuidadosa con todo o que é musical, co que ven sendo o seu son, co que é o que escolle para cada momento de cada canción, coas súas partes solistas, con como acompaña. Entón, a verdade é que iso, estánnos aportando moitísimas cousas, e eu teño moitísimas ganas. O que dis ti, eu tamén lle mando un saúdo a Inés, pero tendo en conta que Inés agora está moitísimo mellor e que nos alegramos moitísimo de que Inés este moito mellor nesta etapa da súa vida, pois iso. Como, claro, tampouco, lógicamente non vou preguntar que me contes todo o proceso, pero dentro do que estamos a falar, non, de que unha persona nova axuda a revitalizar, que dá aires novos, tamén tivo que ser
complicado a súa elección ou foi algo que tivechedes moi claro? Pois, a ver, claro que lle demos voltas, porque claro, a fin de contas, pois necesitas unha persoa que non só sexa afín tocando, senón tamén no nivel persoal, porque pasas moitísimas horas. E eu creo que, home, non podo falar en nome de Xiana e Estela, pero estou segurísima de que tamén concordan, e Andrea xa lle vou ver a cara, e é que no primeiro momento que iría ver o ensayo, e logo, bueno, así falando con ela coincidimos como en tres cousas super básicas de, pois, por exemplo, que é vegetariana, que lle gusta Harry Potter e cousas así, pois xa dixemos, sí, esta chica é como ese match que ves, sabes, de todo. Xa non só tocando, que tivemos moi boas sensacións, e ela estaba tan contenta e levaba, bueno, que as súas partituritas tan bonitas, bueno, increíble. E dixemos, sí, é Iria, é dicir, non había moita dúda. Oi, Que ademais sí, sí, hai sí. como unha cuestión que ao principio, cando nos vimos nesta tesitura de buscar alguén, que tamén entre nos falábamos que, ademais desta parte persoal que di Marte, tamén hai como unha parte persoal de que a persoa que veña ten que sentirse cómoda tamén un pouco coas cousas que defendemos como banda, que moitas veces podes empatar con alguén tocando, pero que o mellor non lle guste subirse a un palco, pois eso, con as tipas como manifestamente tan feministas ou que estén sempre, bueno, lanzando como certas mensaxes que nos estamos moi acostumadas a vernos nese papel, pero que pode ser que alguén que veña diga, mira, é que eu o que quero é tocar, entón creo que tamén é no noso caso, que somos un grupo así, que seguimos dando un pouco a turra co das mensaxes, pois que tamén é importante que ela se sinta cómoda. Claro, que é importante, o sea, non é só que toque ben, non, lóxicamente, ten que saber tocar, non ten que ser unha persona inútil como son eu, que son arrítmico ata para aplaudir, pero ten que tocar medianamente ben, canto mellor, pois, mellor valga a redundancia, pero lóxicamente ter ir nese camiño, non? Porque ao final, claro, o sea, non é que simplemente vos reunades nun local de ensaio a tocar, que esteades aí todas xuntas simplemente tocando e comendo e bebendo aí nun sitio, senón que ides aos escenarios, estáis moi presentes e agora mesmo pois sodes unha banda ou unha das bandas galegas máis reivindicativas que temos. Hai moita, non? Pero a vos se vos asociado con esa mensaxe loitadora que non sodes que nadie me entenda mal o que vou dicir, non sodes simplemente xente que vai a tocar a un festival, a un concerto, a unha festa ou un sitio, senón que dende arriba dos palcos, como dicides, lanzades e defendedes esas mensaxes. Entón, claro, eso é casi máis importante que o outro. Sí, é Que outra vez equilibrio, pero, bueno, eu creo que con Iria atopamos a chave, digamos. Eu teño que dicir que se a máis é fan de Harry Potter, xa, oye, pola miña parte, aí xa esa parte aprobada. O de vegetariano, na miña parte, eu son demasiado carnívoro, que tuve un proceso, teño que dicilo, o vou dicir moitas veces públicamente, oxalá cada vez comer menos carne, é unha idea que teño desde fai tempo, entón a ver se se dicindo públicamente consigo cumplida, pero a de Harry Potter, oye, para min sería tamén xunto a de compartir as mensaxes estaría outro escalón un pouco máis baixo, pero tamén necesario, tamén teño que dicir. Sí, a ver, eu dixen así de broma, pero son como eses momentos Sí, nos sí. que dis, jo, con esta persoa imos pasalo genial, sabes? E a fin de contas tamén a banda está para eso, é un sitio onde nos sentimos libres, onde facemos o que queremos e que a seguinte, é dicir, a nova integrante ten que tamén atopar ese espazo con nós. Claro, é que volvendo un pouco ao mismo, non é simplemente que vos xuntedes unha vez, é que vos xuntades moitas horas para ensayar, andades en moitos sitios para tocar e esa parte de estar unidas personalmente tamén é moi importante porque, joder, compartías moitas horas xuntas como para non ter cousas en común, non? Lóxicamente todo é imposible, ou moi complicado, pero ter esas cousas para poder falar de algo que non sexa solo a música. sí, e que ademais o que estaba pensando agora é que ter unha banda tamén te pon como situacións que non son agradables, non? É dicir, non é que necesites alguén con quen tocar e tomarte algo. Moitas veces tes que chegar a un sitio
que de repente te perdiches, que chegas tarde ou que chegas e a proba de son está media hora retrasada, entón o técnico que está montando ali os micros botache unha bronca que non merecías ou cosas así. Entón, como hai situacións nas que se vive moito estrés ou que agora de repente hai que cambiar o setlist, non sei que, é moi necesario que as persoas coas que convives e faz eso, que sexan persoas que teñan pues, como uns valores parecidos, que procesen parecido, que te poidas relacionar ben, porque xa é como de por sí difícil, sabes? É como cando vas de viaxe. Podes ter moitas amigas, moitos amigos, pero non todo o mundo é perfecto para irse de viaxe. Non Tal sei se me cual. explico. Entón, é como un pouco esa sensación de decir, vale, creo que, chegado o caso de crise nun momento, poderíamos resolver ben tamén con vídeo, sabes? Cal foi ahora que falas así de situacións de ter que cambiarse el list, de chegar que as probas de sonido se atrasan, que hai problemas, na vosa historia, na vosa vida, cal foi a situación máis rocambolesca que vivichedes ou na que tiveches aí que dixeches, hostia, isto vai peligrar, pero de repente a conseguiches sacar? Cal foi así un pouco a que se vos veña a mente? A ver, eu Contar así, lembro Marcela. Conto eu. eu iba a empezar pola túa parte, a parte na que era todo tan rocambolesco que aplaudiron a Andrea por saber conducir marcha atrás. Como? Pero é que, No, a ver, poño en contexto. Foi un a ver, bolo, sí, fastio eu. terrible, dalle. Foi un bolo que chegamos e, bueno, teóricamente había backline, é dicir, había unha batería, e van poñer a técnica, e chegamos e a batería non tiña nin peso bombo, ao soporte da caixa non entraba unha caixa, bueno, complicado. Entón, bueno, xa o primeiro que notificamos foi que eu non daba tocado nunha batería que se movía cara adiante cando intentaba darlle o pedal. Entón, bueno, a partir de aí, bueno, como faltas de respeto, digamos, á guitarrista dándolle leccións de como tiña que agarrar a púa, como tal, non tiñamos os micros necesarios, cando Andrea eso fixo unha maniobra porque por sorte eu tiña ali o bombo da miña batería, entón dixenlle, bueno, pois monto a miña, pero claro, montar a miña exixía que non tiña micros. E, bueno, así moitas cousas, e entre elas que, pois, a Andrea eso, aplaudíronlle cando iba a marcha atrás, entón foi como un bolo Hostia. no que o feito de que fóramos a única banda de mulleres dábase por feito que non tiñamos nin idea, que necesitábamos axuda para montar todo, que, bueno, había ali outra batería e eu dixenlle, bueno, deixádeme esa outra batería tal, e dixeronme que claro, que eu non iba a ser capaz de tocar esa batería porque tiña máis de 2 platos, bueno, cousas así É que era surreal. surreales Sí. que creo que foi unha tras outra, entón non sabería relatarchas todas. Joder, é que joder, é que joder, é que hostia, é que non sei casi nin que dicir, o sea, que forte todo, O sea, Sí, tamén foi o único, foi o único. é menos mal. O resto, genial. É menos mal. Sí. Puxo o listón alto de catastróficas desdichas. Entón, claro, xa nunca foi tan terrible como aquel día. Mais ben, o noso técnico nunca se enfada. Mais ben, ás veces faltan cousas ou o que sexa, e é o mítico que igual nin sequera di nada e apaña. E ese día nunca o vimos así. Nunca o vimos enfadado. Ostras, é normal, O sea, de feito, non que vos mantiverades a paciencia, supoño, dentro dos límites, non? E que suberades, pois, ir tirando pa adiante e ser profesionais a pesar de todo, que difícil tivo que ser, non? É que ata había 2 caterings diferenciados, sabes? En vez de poñerlle o mismo tipo de comida a todos os grupos, había como un catering e outros caterings que me estaba acordando agora. Que pena cando, o sea, que pasen estas cousas na época que estamos, pero que por desgracia non é casi, non vou dicir que sexa habitual que pasen todos os lados, non? A vos dicías que esta foi a peor situación, pero que esa manía que temos os homes de menospreciarvos por ser mulleres e pensar que non sabedes facer nada, me parece unha cousa loca. Me pasou por aquí unha banda aquí da Coruña, Leria, que pasaron 2 veces e me contaban unha delas,
na banda hai dúas personas, creo que son si dúas, que dúas delas que son técnicas de sonido, que controlan. E a elas dándolle leccións de como había que montar e como había que facer, e é como, pero se ademais non é que sexamos músicas e sepamos tocar, sino é que sabemos facer o vosso traballo e seguramente mellor. E é jodido que solo polo feito de ser mulleres xa haxe ese pensamento de non sabedes nada. Eu, ás veces tamén queremos pensar que é como por ben, por axudar, pero claro, é un paternalismo que ás veces é tan absurdo que xa non lle atopa xustificación. E é importante destacalo, por eso me gusta falar un pouco desto para que, eu sempre digo, non, eu nunca me vou a poñer a min como persona que nunca tivo o mellor seu comportamento, porque pode ser que en algún momento estivese, pero que faledes e se comente estas cousas é bo para que todos nos demos conta de, oye, non... Porque seguramente esas mesmas personas a un home, unha banda de homes, non lle están tan en riba como vos poden estar a vos, que un pouco pode ser o problema. Sí, claro. A ver, eu creo que en xeral que todo o mundo é moito máis consciente, incluso nós tamén, como que seguramente incurrimos en comportamentos machistas e cada vez somos máis conscientes, ¿no? Pero estaba me acordando que unha vez no 13 Rois falando cos de Boicot, que son xente consagradísima, un deles contábanos que a súa parella toca a guitarra, en plan, que flipas, e que sempre se queixa de que van os técnicos a mover as roscas do ampli, ¿no? E que el sempre lle di, tía, é que a min, na miña vida, viu ninguén a moverme as roscas do ampli, e ela dille, pois que a min todas as veces, sabes? Ou decíalle, e chegamos a tocar os sitios e ven alguén a decirnos, quieres que te aparque la furgoneta? E como, no, porque xa vin ata aquí conducindo eu sola, gracias, eu sei aparque la furgoneta, sabes? E el contaba iso como, Dios mío, que cousas saturades, e era como, bueno, sí, pero en parte é para iso que Sí. Que se vexa que podemos facer. E se vexa, e como volvendo a nomear a Leria, me dicían eras tamén nesa charla, dicían que, joder, que a vos, aos grupos nos que estades mulleres, ou grupos completamente de mulleres, que se vos exixe máis, e que a cantidad de grupos de homes que hai, e que moitos seguimos, e nos pode gustar a súa música, pero que son nefastos, que non se lles exixe tanto, nin se comenta tanto como se pode pasar en caso como o voso, non? Ou como de moitas outras tantas bandas de mulleres. Non sei, eu a verdade... Claro, é que eso tamén depende moito da túa percepción moitas veces ou de como ti tamén te xuzgas a ti mesma, pero sí que é certo que, a ver, que moitas veces téndese como máis a xuzgar, igual que xuzgaban a guitarrista por como colocou o ampli, entón xa yo van retocar, pois pode ser que a nivel, digamos, de xuzgar calidade musical tamén haxa esos estereotipos, digamos, pero bueno, eu quero pensar que a día de hoxe eso xa non é tan así, e que a xente escoita o produto e opina, e non pensa en isto lo canta un chico, lo canta unha chica. Pero bueno, eso tamén podería dar... Oi? Podería dar para outra conversa, supoño. Sí, eso daría para moito... Se nos centramos nesas cousas, non acabamos nin hoxe nin mañán falando de eso, pero bueno, sempre está guai, me gusta polo menos destacar estas cousas para que seamos conscientes e sepamos un pouco tamén a realidade que pode estar vivindo. Vamos a falar ahora, volver un pouco a actualidade, ao momento de agora, porque claro, vos vides agora aquí, acabades de presentar o tema xogo de agardar, estades a días de publicar lo mismo o voso novo disco, un traballo no cal vemos unha banda da loba, dicías antes un pouco esa evolución, vemos unha banda da loba que sodes as mismas, pero sí que se vos nota distintas. Que foi para vos dar un pouco esta volta de tuerca ou un pouco este pequeno cambio? Como foi para este proceso? Non sei, eu creo que é algo natural, é dicir, creo que entre todos os nosos discos vai habendo certos cambios que creo que tampouco son forzados, é dicir, sempre facemos un pouco o que nos apetece ou o que creemos que vai ser máis conveniente para a banda. Entón, igual que entre Bailando e Fábrica, a xente decíanos, Dios, é que claro, agora tedes unha guitarra eléctrica. Pois sí, pois probablemente agora pois hai máis temas que levan teclados,
porque Estela encontrou aí pues, unha nova vía de investigación e está cómoda. Tamén eso nos abre pues, moito, o sea, como máis así a paleta de sons, entón todas podemos facer outras cousas. Non sei, creo que a nivel estético pues tamén siga habendo así un pouco de variedade dentro de que todo pode ser así como un paraugas de pop, pois eso, o que falamos aí, o que sempre, pues un pouco máis roqueiro, un pouco máis de ritmos latinos, un pouco máis de o que sexa, de funky, de rollo disco, como este tema de Loba, pero bueno, eu creo que é como unha evolución natural. Tampouco sabría explicarlo moito mellor. Non sei ti. E eu, sobre todo, tamén estou contenta porque creo que dentro desa evolución natural sigue estando a esencia da banda da Loba. O feito de tocar todas, amañar e dicir que pensar moitos arranxos, o tema de tamén pensar moito as letras e saber cal é o fío conductor e que queremos transmitir. Entón, esa esencia sigue moi presente. Pero que guai poder ter esa libertad, non? Ou non ter esa exixencia de dicir, buah, isto funcionou, temos que seguir si ou si esta liña exacta, vamos a seguir por este camiño, ao contrario, dicir, pois, estades aí no local de ensaio, estás nas vosas casas, e que a unha de vos apetece meter un sonido, vos apetece facer algo, e que vaiades e digades, oye, por que non facemos isto? E que o resto digades, oye, pois veña, vamos a explorar este camiño, non? Que non esteades atadas a seguir unha liña, senón que fagades o que vos apetece, porque vos apetece, lóxicamente, supoño que buscando cuidar X cousas para estar contentos co resultado, pero, oye, pa'lante con isto. Sí, estaba me acordando, teño un moi bon amigo que toca folk e sempre me di, claro, é que vos realmente podedes facer o que queirades, porque, claro, a mí nunca me deixarían facer isto, ¿no? E digolle, bueno, sí, e en parte, é dicir, ese ser libres ten como unha parte boa, que é esta, a que estamos falando, que sempre podemos facer o que queiramos nos tempos que queiramos, e despois é certo que como non temos ninguén que mande un pouco sobre o noso traballo, pois tamén hai veces que nos falta un pouco de apoio, non sei como explicarlo, non? É dicir, hai grupos que o mellor non teñen tanta liberdade a hora de elegir o que crean ou o que proxectan ou o que sexa, pero mellor sí que hai como unha plataforma detrás dicíndolle imos facer isto porque é o que funciona e entón vas a estar aquí diante. E a nós o mellor pois faltanos un pouco iso, pero a contraprestación é que somos moi libres. Claro, é un pouco eso, non? Decidides, pero ao mesmo tempo, canto vos costou elexir estas cancións ou dicir, vale, o traballo vai ter esta forma? Porque claro, é un pouco que dicías ti agora, non? Que se tes un equipo ou tes unha discográfica ou tal, que eso tamén ten cousa negativa, non? Pero sempre hai quen te marca igual, oye, pues dentro destes marxes, dentro destes sonidos, dentro destas cousas, e sabes que ir aí, pero no vosso caso, sodes vos, e claro, chegar ao punto de isto, cantas discursións, vamos a entrecomillar, non? Tivechedes ou cantas deliberacións? Discusións non houbo, porque todas estamos encantadas con, digamos, esta maneira de compoñer facendo de cada tema o que nos apetece. Que logo acaba sendo disco. Igual puido acabar sendo algo de dark metal, pero acabou sendo disco, porque pois así foi no ensayo e así foi evolucionando. Eu creo que o que dicía Andrea moitas veces é que, por exemplo, se ti tocas folk e eres un grupo folk cerrado en folk, pois xa hai X festivais, X formatos ou redes donde xa te moven como grupo. En cambio, nós, que dirías? Que somos un grupo máis do estilo do Rebe, do Son do Camiño, do Resurrection, é dicir, non hai unha rede, digamos, para estilos random. Sí. Sí, non é que podamos definir a banda Loba como pop, puramente, por exemplo. Se pode incluir Non aí... sempre dicimos pop. Sí, sí, Sempre dicimos... sí, por poñerle unha etiqueta global, pero non sería mellor o pop exacto que pode sonar nos 40 principais tampouco. Por eso. É que, joder, o das etiquetas na música cada vez é máis complicado, ademais. Sí, porque ademais todas temos acceso a un montón de información, entón, claro, supoño que isto fai, non sei, evidentemente ti sabías tocar unhas cousas e era moi difícil acceder a outro tipo de, non sei, de maneira de tocar, de escoitar música e tal, supoño, non teño idea. Pero claro, é que agora mesmo isto tan global que
que todo se mezcla moitísimo. As etiquetas A min pásame moito que eu son como a que ten que poñer como etiquetas e hashtags en cousas de Spotify. E claro, todo o que che ven por defecto nunca sei que poñer. Pop folk, pop indie, pop soul, pop rhythm and blues. E claro, é como, de que etiqueto xogo de agardar? Voulle poñer... bueno, é a máis pop. Sí, esa xusto sí, pero outras como estreliña que lle pos ou outras non é tan sinxelo. Incluso con Loba pensaba, vale, disco. Pero claro, logo había tantas acepcións que non me deixaba despois seleccionar violín, por exemplo. E era como, por que? Pero si hai un violín aí, oye, por que Sí, non? vale. Pero, joder, é que, por exemplo, o de Loba como vamos a... Vou a nomelo como primeiro adianto no sentido de o que marcou o anuncio da etapa, non? De ven o disco, ven o concerto. Si que foi tamén unha sorpresa de... Ostras, se me meten agora a este ritmo un pouco máis discotequero, así máis cañón nese punto, porque que influencias tedes vos? Porque claro, decías de escoitar, de tal, que é o que vos pode estar influindo a hora de tirar por estes sonidos que vemos neste lobismo? O das influencias sempre me gusta. É que todas escoitamos de todo. Se che digo que eu escoito Luis Miguel, como te quedas? Maravillao, maravillao. Claro, pero por exemplo, a Irian cantalle Daft Punk, vale, a todas nos gusta Wadi, é dicir, hai como cousas Claro. comuns, pero logo moitas que cada unha ten a súa onda, digamos. Eu tive un ano moi parcel o ano pasado. Sí. Entón, Un ano, perdón? ese rollo medio de dos parcels, sabes? Que ese rollo funky. Eh, Sí. E eu ano pasado escoitaba Nora Jones porque quería estar reposar, é que depende moito. Claro, e ademais, vos tedes esa cousa, non? De o ser tantas, o non ser un proxecto solitario, pois, bueno, ten unhas influencias, pero en vos, claro, sodes un patiburrillo, non? Unha amalgama de influencias que, claro, tamén por eso deriva en todo isto. Sí. E Estaba pensando que igual se hai como unhas influencias así máis de todas son Wadi e Amaral. No? Sí, podemos dicir que sí. E ademais, dos proxectos moi poderosos e ao mesmo tempo moi distintos entre... O sea, moi iguales, pero moi distintos entre eles. Sí, total. Pero que diría que aí temos un denominador común. E tamén eu creo que son proxectos que tamén nos sentimos moi identificadas, no sentido de que teñen a súa personalidade e van mutando según os CDs ou según o que lle apetece, pero ti sempre sabes que Wadi, sempre sabes que Amaral, non se desfai, digamos, ese fío. Mira, este xogo de agardar, que falades un pouco, non, deses sentimentos, desa primeira vez, de cando coñeces a alguén e demais, vos lembrades a primeira vez que vos coñecechedes todas, a primeira vez que decidichedes formar o grupo? Vos lembrades desa primeira vez? A ver, Marcela e eu coñecémonos de fai moito tempo. Sí, claro, no vosso caso sí, claro. No. Pero Eu lembro o sí, primeiro ensaio que veu Estela, que era como a quinta que faltaba, e ese día sí que o lembro. sí. Sí, porque se puxo a tocar Nunca Ninguén e mirámonos todas e foi como, buah, espectacular. Esta era a persona que queríamos. É que, joder, non hai nada como eses sentimentos, non? De cando te enamoras de alguén, de cando coñeces a unha amiga, de cando... Esa primeira vez desa emoción que se sinte e que poucas veces se vai sentir máis tarde, non? Manter esa chama, esa ilusión, é complicado, Sí, é difícil. E ademais, eu quería decir que esta canción é de Inés, precisamente. Que, o sea, que que Inés agora non está tocando, pois vai estar presente toda a xira porque este tema fixo ela e bueno, gusta todo o mogollón dende o momento
momento que nos lo mandou a primeira vez foi como, ¡pua, que temazo, como mola isto para o próximo disco! Letra e música, Entón, non? Se non me equivoco. sí, son as dúas cousas de Inés. Entón, bueno, habería que preguntarlle a ela porque levou a escribirla. Joder, pero que guai, non? Ter poder, que ainda que non este con vos, que este desta maneira e que vos aportase esta canción tan bonita e que a moita xente se pode sentir identificada en moitos aspectos, non só no amoroso. Sí, eu Sí, creo que vai a conectar moi ben coa xente, tanto a nivel de sonoridade como no que é a letra, que eu creo que é unha situación que todas vivimos en algún momento. e aparte é que é genial, porque como todo o que fai Inés, que é genial, é como xa a guinda do pastel, porque pese a que, bueno, agora non pode xirar con nos encima dos escenarios, poder tocar un tema seu, é que me río tanto como pensando en Inés nese tema que é super bonito. Mira, é outro ciclo e outra fase da banda da Loba que non esperábamos vivir, pero que tamén é outra forma de amor e outra forma de lobismo, digamos. Vos gusta, ainda que estamos ahora falando un pouco do significado da canción, un pouco deste aspecto, non? Pero a vos gusta explicar o porqué das cancións en casos así un pouco máis de cancións de amor, un pouco máis, por exemplo, de todos os temas un pouco que están incluídos en lobismo, ou preferides deixar un pouco a imaginación da xente o porqué das letras? É unha pregunta moi difícil. Eu creo que un pouco as dúas cousas. A nós gustanos moito falar das cancións, porque, bueno, sí, somos así. Pero é certo que moitas veces tamén cando hai letras que son un pouco máis crípticas, un pouco máis pechadas, tamén mola moito, porque despois a xente ven e dixe, isto fala disto ou disto outro. Entón eu creo que deixar un pouco de pé a imaginar tamén funciona moi ben. Porque claro, é que, joder, que a xente fagamos, non? Que escoitamos a mellor unha canción que igual está escrita para unha persona moi especial, para unha parella, para tal, e que outros a vexamos igual para unha nai ou por un amigo ou dunha maneira, tamén é bonito, non? Que o público fagamos nosas cancións e lle damos un significado totalmente distinto ao que estaba na vosa mente. Sí, totalmente. Si é un pouco esa maxia da música, que aínda que teña letra, pois ten ese valor universal e que cada un pois coloca donde quere, donde o sinte, en realidad. Porque eu podo escoitar unha canción e sentir unha cousa, e igual o que a compoñeu, todo o contrario. Entón é esa maxia da ambigüidade. Sí, de feito, agora estaba pensando nun dos temas que vai aí no disco, que é un tema que fixo Xiana e que diría que fala de un amor, unha relación máis de parella. E a min a letra, eu acabo de ter unha nena e recórdame moitísimo a nena, sabes? Porque o que explica de como é a relación e de como vai avanzando, penso, é que tal cual o que me está pasando a mí con esta pequena criatura. Entón, a verdade é que creo que sí, que parte da máxima Vale. música e da literatura, que ti o levas a donde estás ti. Creo que sei que canción está así, porque eu escoitei xa o disco A ti escoitaste o como disco. vos dicía Ah. fora, non vou dicir ahora lóxicamente, depois cando cortemos xa vos direi, non? Pero eu estaba escoitando na primeira escoita, bueno, a única que puiden facer antes desta conversa, e estaba precisamente nesa canción pensando na miña fillada, que cumple ahora 2 aniños e medio, e estaba escoitando unha canción e era como, vale, estou pensando na miña fillada. Non sei se é a mesma, supoño que sí, porque se xa é outra, xa vaya locura. Joder, pues que bueno. En cambio, eu agora polo que dixeches creo que pode ser outra, Sí, eu creo que tamén. pero non sei. Porque a que penso eu para nada Para nada. parece pensada para un bebé. Vale, pues que maravilla. O sea que, bueno, a xente que está ahora mismo vendo isto dirá, non entendemos nada, pero vale. Pero é que dentro de 5 días xa vais a poder entender. Iso é Claro. maravilloso tamén. É que, joder, Finalista. non queda nada. Non queda nada xa para escoitar o traballo completo. Sí. Temos moitas ganas de que a xente escoite todo. Porque estar así guardando segredos, bueno, hai xente que o fai moi ben, eu levo fatal todos. Eu teño que dicir que cando me mandan caso como a este, non? Que me facilitan o disco, ou cando fago conversas que colaboro tamén con Mundo Sonoro agora, me mandan para facer algunha reseña ou tal,
para min é unha jodienda, porque claro, eu escoito o disco, lóxicamente, eu escoito o disco, non vou pasar a nadie, non o podo comentar con nadie, e é como, acabo de escoitar, por exemplo, unha canción que vos comentaba a vos, que me volou a cabeza, e é como, e agora non podes dicir nada, e para vos ten que ser tamén complicado, non? Porque non, non comentarlle a todo o mundo, oye, é que este é o que está no disco, este é o que non escoitáchedes. Sí, eu fatal tamén o levo, eu os segredos mal. Pero volvemos a falar un pouco máis adiante, vale? Facemos outra, que así podemos falar das cancións en condicións, pero canta xente cercana a vos, amigos ou compañeros de traballo ou demais, vos dixo, oye, pásanos as cancións, pásanos o disco. Vos pasou algunha vez que vos pidisen, oye, fíltramelo, que non vou dicir nada? Sí, a ver, e de feito a nós tamén nos interesa que a xente máis próxima vaya escoitando o proceso, porque ao final moitas veces ti estás un pouco metida no proceso, un pouco metida de todo, e que alguén de fora de repente escoite o que ti estás un pouco enrocada, adoita ser moi productivo. De feito, neste caso, que agora estamos vivindo a cabeza Arturo, pedimos a Arturo Vaquero, que o noso productor, ¿no? O que sempre gravamos con ele en Abrigueiro, que se metese un pouco máis, sabes, que nos dixese isto creo que podemos cambiarlo, non? Sobre todo en cuestións de sonoridades, porque ti estás ensayando e vas te metendo como nesa canción e o mellor a canción funciona mellor do outro xeito. Entón, ter todos esos inputs de fora é moi productivo. Son super importantes, porque son moitas escoitas que sobre un produto van, como digamos, acabando de contornearlo. Sí, porque ao final Sí, vos ensayades tanto, vos preparades tanto que non sodes conscientes igual desas pinceladiñas, non? Que se lle pode dar ese toqueciño pequeno que pode facer que a canción sexa moi boa a poder ser perfecta, non? Porque claro, estás tan acostumados a escutar algo que se non hai esa visión externa é moi difícil darse conta deses detalles. Mais ben, sí, eu podo confesar públicamente que a primeira vez que escoitei Xogo de Agardar, con así algún maticillo, houve aí unhas palmas que non me gustaban nada e agora non podo vivir sin ellos. O sea, sí, a vida. Tal cual. eu estaba pensando que como cando escribes algo, sabes? Se lle dis a alguén, podes lerme isto, porque ti xa o liches 20 veces e non, ainda que queiras buscar os fallos ou sabes, se hai algunha gralla, non a ves, porque xa ves o que queres ver. Entón, se ven alguén de fora, dice isto, super rápido. E levades, supoño que sí, porque xa o facedes para eso, non? Pero os comentarios desta xente cercana que onde vos digo, pois igual aquí a batería eu faría desta maneira, a guitarra eu tentaría facer isto, que para vos? Como vivides esos comentarios? Os levades guai ou hai un pouquiño de orgullo nese aspecto? É que eu creo que depende tamén o que, é dicir, porque se agora che din, no, cámbiamelo todo, igual dis, me peta o cerebro, porque a fin de contas ti tamén estás acostumbrada xa a ter unha cousa co teu orden, entón non queres como que che destrocen todo o edificio, por así decir. Pero eu creo que cando son este caso de comentarios, que máis ben pulir, en xeral, pois valoras, vou probar, vou tal, pero non collémolas todos en positivo, porque a fin de contas consiste en sumarlle a canción e en facer a canción mellor, non o que toque eu, sabes? Entón, bueno, é o equilibrio. E tamén tens que pensar un pouco en facer un denominador común, porque moitas veces os comentarios que nos van chegando, moitas veces son como contradictorios entre sí, entón tamén chega un momento que hai que tomar unha decisión, sabes? Incluso entre nós, sabes? Cando xa empeza a avanzar moitísimo o proceso de mesturas, o mellor alguén colle e di, para min no 254 hai uns platos moi altos, e entón de repente escribe Marcela e di, os platos do 254 están moi baixos, e entón dis, pois tomemos unha decisión, porque as dúas cousas non pode ser. Entón, claro, a ver, normalmente isto se digo, como nun estadio xa no que estamos un pouco centrifugadas demais, e hai que tomar unha decisión rápida. Pero sí, pode pasar. Mira, para ir xa rematando, poñendo o punto final a
a esta conversa, o punto final que dicir que vamos a estar 2 horas máis, vale? Pero por xa decir a xente que queda pouco, dicille lóxicamente que nos comentarios do vídeo, tanto aquí en YouTube como tamén en Spotify, onde xente que igual non o sabedes, nesta tempada están os podcasts tamén disponibles en Spotify, en vídeo ou en formato audio, van a estar os enlaces ás vosas redes, esas que comentábamos ao principio que unha jodienda telas, pero que son necesarias. Vai estar tamén o enlace ao vosso Spotify e as vosas plataformas digitais de escoita de música, onde se vai a poder escoitar o disco completo e toda a discografía que xa tedes publicada, pero máis alá desto, moi pronto tamén, o 1 de febreiro, ás 9:30, Sala Capitol, concerto de presentación con, cuidado xente, entradas á venta en salacapitol.com e, teño aquí apuntado, en Trisquel Artesanía, na rúa da Acibechería 31, Santiago de Compostela. Menos mal que o apunto porque senón olvidaríame. Solo, cuidado, 12 euros de nada anticipada, 15 se quedan en billeteira, que oxalá se agoten antes do día, senón pois os últimos regalos que vayan por ali, prezo que me parece regalado. Unha festa de presentación, e digo festa porque non é que só vai a estar vos, senón que ides a ter colaboracións confirmadas polo de agora, a Tomé de Ninjures e a presencia de Adrián Real, de Manu Doel, Lara Porto, Cristóbal Fernández. Cuidadito xa o que sabemos, E queda unha por confirmar, pero vai ser unha festaza. Eu creo que estaría guai vir. E é o que dicía, ademais, as entradas son baratas. Precisamente para que despois veñan e compren tamén o disco. Ou leven unha camisola ou algo así. No, e sobre todo que desfruten, que nós o que queremos é sacar o traballo fora, que a xente o baile, que o cante, e que xa poida ser do público realmente, porque levamos guisando, é como cando levas co caldo fervendo un ano e, por Dios, que o coman xa, sabes, e que disfruten. Sí, toda a razón. Canto tempo leves traballando nese concerto, nesa festa de presentación? Meses. Moito. Moito. Aínda temos, bueno, tivemos bastantes maratóns, digamos, non só de ensaios, non só de ensaios para grabación, ensaios para o concerto, ensaios para montar, pois, tema de iluminación, tema de técnica de son, logo tamén para todo o tema de videoclips, entonces pódese dicir que vímonos as lobas muchísimo durante este ano, aínda que non nos viramos nos escenarios, vímonos moito fora deles. Pois que a xente este, lóxicamente, se non pode ir, pois que este atenta porque preveo que este ano, non sei se vos vamos a ver en todos os escenarios, pero seguro que ides estar presentes en moitos palcos de toda a terra, non? Sí, realmente, logo do UN tamén vamos decir que a xente este moi atenta ás nosas redes, porque xa avisaremos tamén da xira de presentación, digamos, outros palcos nos que nos poderán ver, pero o 1 de febreiro vai ser unha festaza, entón ese día importante vir. E logo se queren repetir, pois vai haber máis sitios. Dicíades agora, dicía aí Andrea un pouco de que falta algo, unha pistiña ou un spoiler así sen querer non vai a caer, verdad? Non vai a salir así, como que non quera a cousa, así como que estamos falando de outra cousa e de repente sale o nome. Que podes facer unha onomatopeya. Claro, ti xa o sabes, realmente. A xente en canto saia o disco xa hai que anunciar os combates, porque xa vas a ver. Vale. Claro, a ver. En realidad, que non podía ser de outro xeito. Podemos dicir que é un trío. Podemos dicir que é trío. Tamén eu son gilipollas, que decir, tamén eu son unha persona que pues, o sea, xuro vos polo que me quero ahora mismo, que a miña fillada que teño aquí tatuada, que vos estaba facendo a pregunta sen caer. Sin pensar. O sea, pero, sabes? Claro, que eu estaba dicindo, a ver, o sea, eso decir, sabe. Non era unha pregunta para facer o paripé de, a ver se modín e queda aquí e filtro. Non, sino realmente era como, pois a verdade que non teño nin idea. Vale. Ese é o meu nivel de inteligencia, vale? O sea, para que a xente, se algún fan voso non me coñece, ese é o meu nivel de inteligencia. É un despiste, normal. Estabas concentrado no presente, non no que escoitaches antes. Claro, que eu estaba como que
mimetizándome ca xente que non sabe, pois tamén era, oye, que quero ser como a vos. Iso é facer ben o teu traballo. Sí, bueno, non sei se facer ben o meu traballo. O feito de non apuntarme casi ninguna das preguntas pasa estas cousas, non pasa nada. Bueno, da igual. Xente, vos vai molar. Vai molar. Vai estar moi guai. Mira, vou a facer unhas preguntas que na anterior visita fai 2 anos, 2 anos e pouco que estive Andrea por aquí, esa primeira visita da Banda da Loba, non existían estas preguntas, son as preguntas típicas da canle, vale, son como as de Broncano en la revuelta, del dinero e del sexo. Eu non pregunto, como sempre digo, non pregunto o diñeiro, porque preguntar a bandas que están comezando ou que levades un tempo como a vos, pero que lóxicamente creo que ricas de millóns como a Taylor Swift, me parece que non tedes un avión privado como a ela, creo que no. E preguntar as relacións sexuais pois tamén non me mola, sobre todo porque meterme na intimidade da xente, e outra porque igual cada un dos invitados que pasedes por aquí me hundides na miseria, entón non me gusta eso, sabes? Entón eu teño estas preguntas que son ademais un examen psicológico, vale? Un examen psicológico que eu encarguei a universidades prestixiosas como a Universidade de Ponteceso, a Universidade de Muxía, a Universidade aquí do barrio de Labañou na Coruña, que son universidades moi potentes, e eu encarguei o estudio, e son preguntas culinarias que van a definir se sodes psicópatas ou non, vale? Parece unha tontería, é unha tontería, pero bueno, ten unha base científica que a puxen eu e xa está. Poñémonos... Como contestamos? Unha cada unha? As dúas o mismo. Ou as dúas? Cada pregunta as dúas. Porque como sodes dúas, o que vos contestedes non é que solo sexades vos psicópatas, senón que vai a definir o resto da banda. Isto é así. Sodes a representación da banda e isto vai definir se a Banda da Loba é unha banda psicópata ou non. É así. Ojalá sí. A ver, porque cuidado, o sea, a ver o que respondes, porque, mira, estamos grabando isto a 6:30 da tarde, que son ahora mismo, vamos un pouco máis tarde, a noite, hora de cenar. E a cenar, na vosa casa non hai nada, o único que tedes son cereales e leite. E tes dúas opcións, cenar os cereais con leite ou baixar a un bar que está a media hora da vosa casa, baixou unha chuvia torrencial como a que estamos tendo estes días en Galicia, coller a comida, ter que volver baixo esa mesma chuvia torrencial á casa e esa comida está feita, é a vosa comida favorita, pero está feita nunhas condicións higiénicas un pouco cuestionables. Que preferides? Os cereales con leite. O sea, eso, colacao con cereais, perdón. Colacao. Bueno, se quedes meter Non sei que había colacao. se queda un pouco de colacao tamén podese meter, non pasa nada, é asumible. Sí, Sí, sen duda. Vale. Outro día, despois dun ensaio, despois dun festival, dunha noite que saides un pouco de marchas, bueno, pedes unhas pizzas para cenar, non sei vos con unhas pizzas ou derivados que vos poida gustar, vale? Sobra esa comida, saides de festa, tomades unhas bebidas espirituosas ou unhas bebidas sen espírito, cada un o que buenamente queira, volvedes a altas horas da madrugada, sempre se volve un con un pouco de fame, sempre hai un pouco esas ganas. Contemplades comer esa pizza que sobrou, esa comida que sobrou da noite anterior? Sí. Vale, e como a comedes? Fría ou a quentades? A pizza fría. Eu fría, sí. Claro, Se se outra pizza- cousa, depende, pero se Si pizza fría. Se pizza... A ver, se ves con ganas de quentala, quentaría, pero valeríame tamén frío. Vale. Entón, unha tortilla de patacas. Con cebola ou sin cebola? Sen cebola. Sen cebola. Andrea dixo con. eu dixen con, pero na Banda da Loba é sempre sen. Claro, que na Banda da Loba é sempre sen cebola. Pero a ti, Andrea, non te importa que se xa sen cebola, non? No, non me importa para nada. Claro, a É mí dicir, eu tamén me xa pido gusta. só para mí. Pero na Banda da Loba é sen. O sea, na Banda Loba non se contempla que algunha vez ocasionalmente haxa cebola? Temos unha intolerantísima. Vale, Cebola. o sea, hai unha circunstancia. Sí, Claro. sí, é unha circunstancia. Vale, entón eso cambia as cousas, vale? Se hai unha circunstancia que obliga a... Vale, entón aí non hai problema. E como a queredes? Como comedes a tortilla?
Cuajadita ou Bailonga. estilo Betanzos? Bailonga. Pois, unha vez analizados os resultados, eu teño aquí unha máquina que vai analizando os resultados, teño que dicir que a banda da Loba, porque xa dixen que sodes a representación para ben e para mal do resto da banda, sodes unha banda 0% psicópata. Todas as respostas correctas e adecuadas de personas cabales e lóxicas no seu razonamento do día a día, Péganos moito. Porque vos sabedes que hai xente que sí ou sí quenta a pizza no microondas e non contempla outra opción que quentar no microondas cando tú quentas unha pizza no microondas e se volve landengue como se fose chicle. E que fría tamén está rica. É que, a ver, en todo caso, eu sempre digo, se a quentas no forno, vos meter no forno, ou a quentas dunha maneira que pode manterse un pouco crujiente, oye, perfecto, pero quentala para que se volva chicle, unha pizza que está ben así, para que se volva chicle, non ten sentido ningún. Non nos gusta. Non hai unha lógica aí, non hai unha lógica. Non vos vou roubar moito máis tempo. Despois deste final sempre me gusta porque a conversa pode ir máis ou menos guai e sempre fago estas preguntas de mierda ao final e como, bueno, pois acabamos así por todo alto, sabes? É como guai. A ver. Pois avísanos cando haxa pizza fría, que vamos a comela aí. Eu, hoxe podes... Bueno, hoxe pizza fría non, que non vou salir, pero o sábado que teño un concertiño, xa quede con un amigo para comer pizza e despois volver para casa, o sea que pode caer, pode caer. O día 1 de febreiro, que é a estrela na Capitol, igual ese día hai que recear. Ese día igual hai que recear, non? Importante. Oye, non sei que... Estaba ahora pensando... Ves, como son unha persona que a miña mente non vai ben, que hubo alguén dos últimos entrevistados que pasaron por aquí que me dixo que para un concerto seu teño que levar pizza. Non me lembro quen foi. Pero... Como empecéis todas as bandas que pasáis por aquí a dicirme que vos leve pizza aos vosos concertos, eu... Pode ser unha... Oye, está guai levaros as pizzas. Nós, despois de que uns chicos que veñen moitas veces a vernos nos trouxeran croquetas, non hai nada que poda superar eso. Croquetas caseras, Vos levaron croquetas caseras? Sí. E aínda quentiñas. Eso, épico, Joder, pero eso é nivel de fans mellor que o sea, que foi todo ir a vervos a todos os lados, levarvos croquetas. O sea, nada de Sí. dun carteliño, unhas fotos, no, croquetas. No, croquetas. Foi épico. Joder, pois, oye, un aplauso para esas personas porque me parece, o sea, nunca se me ocurriría realmente levarlle a alguén croquetas e posiblemente sexa mellor que incluso que se vos aparecen cun ramo de flores, non? Algún fan que vos poda aparecer Infinitamente mellor. que está guai, que cantos regalos vos queran dar, perfecto, non? Pero, joder. Sí, eso está no top 10. A ver, quen te quere faiche croquetas. Iso está claro. É que eu, hostia, tengo que empezar a preguntar por croquetas, porque tremendo. Moitas veces falamos de comidas top, non? De restaurantes 5 estrellas Michelin, non sei que mierdas, e onde se poñan unha tortilla e unhas croquetas, E pementos de padrón. É que esa comida leva pementos de padrón. claro. O sea, E apta para vegetarianos. exactamente, que nese caso podría ser. O sea, nada de croquetas de xamón. Por exemplo. Hai croquetas de millóns de cousas. Ti podes facer croquetas de calquera cousa. Hai moitas opcións. De feito, unha tortilla con pementos non sei se sodes habituais de comelo as comiches alguna vez, pero nin tan mal, Eu creo que estaría rico. Está ben. É unha opción bastante boa, guai. É unha opción bastante boa. Mira, próxima visita que fagades por aquí, falaremos do disco en condicións, xa que a xente sepa do que estamos a falar, pero vou vos preguntar moito de comida. Perfecto. Sempre Inés, Dio. que Inés sempre dicía que nos chamamos a banda da Loba, pero como é merda, xa dixo mal. Sempre di, non chamámonos a banda nova, pero preferimos que nos chamen para comer. Eso. A frase de Inés, por excelencia, vamos.
Vos sodes, ahora, así falando de comida, das que nos ensaios dedicades tamén moito tempo a comer, levades comida aos ensaios, ou simplemente os ensaios é para tocar? Comer. A ver, comemos sempre porque facemos maratóns, porque como non vivimos cerca, aproveitamos mañá e tarde, entón no medio sempre comemos, sí, evidente. Pero tamén hai petisquiños no medio. Sí, sí, Entre canción e canción, non? Así... unha galleta. Pouquiño. Ben, está ben, está ben, está ben. Hai que coller forzas, hai que coller forzas que senón se desgasta un. Pois, rapazas, non vos quito máis tempo, xa o dixen antes, a este ritmo vos sigo preguntando e estamos aquí moitísimo máis tempo do que xa levamos, que a xente lle dea cariño a este último sinxelo, que a xente lle dea cariño a este lobismo que vai salir o Venres, non? Pode ser? O Venres? Sí, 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 Que, apunta. o Venres 17 que lle dea moito cariño a toda a psicografía, que vos dea cariño, que acuda a Capitol e que se non poden acudir por circunstancias ou polo que sexa, que estén atentos, como dicíades, ás vosas redes para esa xira presentación. Eu espero poder, se non pasa nada, estar ese 1 de febreiro ali na Capitol, que teño moitas ganas, porque fai a hostia de tempo que non vos vexo en directo. De feito, creo que a última vez foi aquí na Coruña, se non me equivoco, na Rúa San Andrés, o sea, fai Que tempo frío. que fixo unha noite aí que estaba esa noite así raruna, creo que foi a última vez que vos vin en directo, e espero poder estar ali e oxalá coincidir en moitos máis sitios nos que actuedes. E o dito, moitísimas gracias a ambas as dúas por ter pasado por aquí. Despois do que falache, despois de todo isto, non sei se queres dicir aí unha última mensaxe, unha última cousa para despedir este programa, algunha mensaxe institucional ou algo que queirades dicir así porque sí. Que agarden que isto está a piques de comezar. Pois, sinxelo. Moitas grazas a ti, vale, por convidar. Sí. Moitísimas grazas, Dani. Eu Sempre é un placer falar contigo. era obligatorio que villedes por aquí, sí ou sí, con este traballo, e sobre todo agora, xa estaba a conversa feita antes de escoitalo, pero despois de escoitalo estaba claro que tiñas que estar. Xente, gracias a todos os que viches esta conversa ou escoitaches, como dicía, en Spotify. Atentos á próxima semana ou o próximo xoves, non o sei ben cando vai a salir, porque se ve unha conversa cun proxecto que está dando os seus primeiros pasos. Se vos gusta os sonidos dos anos 80, 90, 70, 80, 90, atentos porque isto vos pode molar, é unha cousa moi loca pero que moi ben feita. E nada, que viva a música en directo e que vivan proxectos como a Banda da Loba. Chao, xente. Grazas, Dani.